brasa de carbón e unha playa e unha castaña. Chegaron a un río e non sabían como cruzar, pero como a castaña era moi lista, se lle ocurrió como cruzar. Como a palla pode flotar na auga, eu subireime por riba dela e levarame nadando por cara a outra beira do río. Logo volverá e poderá levarte a ti, a miña brasa. As dúas parecerlles moi ben. Así se fixo. Primeiro a palla, pasou a castaña e logo volveu pola brasa de carbón. Mais cando estaban na metade do río, a palla sentiu que se queimaba coa calor da brasa e case sen querer fixo un movemento brusco e dunha sacudida tirou a brasa á auga. Cando a castaña viu isto, deulle un ataque de risa. Ría tanto e con tanta forza que reventou a palla, chegou a mina do río toda chamuscada e a brasa apagada e enchou para. Ademais estaba moi cabreras coa castaña, porque se riu delas cando o pasaban mal. Mas cando viron que coa risa reventara o seu pelexo que estaba desfeita, compadeceronse dela e foron buscar o xastre para que lle remandaran o furado. O xastre só tiña un anaco de tea e cor, máis clara o da pel da castaña, e tivo que amañala poñéndole un anaco desa cor. Por iso agora non todas as castañas cun anaco de pel que é un pouquiño máis claro.